escribir un conto, vinde facelo comigo. Temos que atopar a rima para rimar dos amigos. Ei, imos escribir un conto con vocais e consonantes, suxetos, predicados e adxetivos rechamantes. A montaña era xigante, o pastor era pequeno, as ovellas ruminantes e comían cogumelos. O sol estaba brillante, o ceo estaba baleiro, as nubes eran diamantes naquel día reboleiro. Imos escribir un conto onde anden os camiños, onde rían as cereixas no bico dos paxariños, onde canten as baleas, onde rematen as presas, onde durman as estrelas aínda que estén acesas. A montaña era pequena, os pastores ruminantes, as ovellas non comían os cogumelos xigantes. O sol estaba baleiro, o ceo era brillante e as nubes rebolían naquel día de diamante. Imos escribir un conto máis alá da realidade, de galaxias, de planetas, aldeas, vilas e cidades, de viaxes polo tempo, de monstruos de sete mares, de glaciares, dinosaurios e de círculos polares. A montaña non comía, o pastor era xigante, as ovellas pequerrechas, os cogumelos rumiantes. O sol ainda rebolía naquel ceo de diamante, as nubes se marchaban aquel día tan brillante.